Asociación de Empresarios, aquí contamos hoxe co presidente Alberto Romero, máis con a compañeira, un pouco para falarvos, para decirvos todo un pouquiño de que se vai tratar este Nadal. Solo decir que ojalá que disfrutedes todo isto, que é un esforzo importante do Concello, de parte do Concello, para que dentro da situación que vivimos que sea unha Navidad o máis bonita e o máis ilusionante para os nenos e nenas deste Concello. Entón, paso a palabra a Alberto Romero, presidente da Asociación de Empresarios, para que ele poda comentar tamén. Conselleira de Cultura e Deportes, Cristina Facín, máis do alcalde David Barbeira. Comentar que levamos 4 meses na directiva, estamos véndonos moi acollidos, tanto polos técnicos do Concello como polos concelleiros e o alcalde. Comentar que desde a Asociación de Empresarios a actividade principal que intentamos organizar conjuntamente co Concello co fin de dinamizar un pouquiño as compras neste período de Nadal é a campaña de rascas de Nadal, unha campaña que vai chegar a Santa Comba unha media de 1.300 premios por un importe de 8.500 euros. Comentar que esos premios son cedidos pola maioría de empresas asociadas, contamos con 176 asociados na actualidade, e citar tamén, mencionar de maneira especial a Comisión de Festas de Santa Comba, que sí que nos fixo unha donación de alrededor de 600 euros para invertir nos produtos que serán os premios dos rascas de Nadal. Comentar por outro lado que organizamos un curso de paquetería. O curso de paquetería vai a realizar nas oficinas da Asociación de Empresarios situadas na Rúa Pontevedra os días 11 e 12 deste mes de decembro. Mencionar tamén que continuando cas actividades que se realizaban desde a directiva anterior conjuntamente co Concello de Santa Comba, realizamos o 14º concurso de escaparates, un concurso que en edicións pasadas sí que tuvo moito éxito. Mencionar dúas innovacións neste ano. Despois de falar ca Concellería de Cultura e Deportes e a Alcaldía, decidimos que os premios, en vez de ser premios en metálico, van a ser premios vales de compra, para de alguma maneira asegurarnos que esos 1.000 euros en premios van a quedar de alguma maneira no comercio local de Santa Comba. Dentro dese punto citar que aí con Huelvis, que está detrás das cámaras, decidimos facer un cuarto premio especial das redes sociales, e por outro lado que para esta 14ª edición contaremos con un xurado íntegramente profesional, un xurado de 3 salleiros de luso, que son Javier Campos, Cati López e Cristina Durán. Os tres salleiros teñen formación no mundo do interiorismo e arquitectura, e de alguma maneira asegurarnos que as decisións van a ser da maneira máis obxectiva. Por último, citar, en colaboración ca Alcaldía e ca Concellería de Deportes e Cultura, realizamos un vídeo para de alguma maneira mostrar que en Santa Comba temos de todo, e incentivar un pouquiño a xente de concellos limítrofes a que se acerquen a Santa Comba e de alguma maneira os nosos, tanto asociados como non asociados, vexan nestes tempos difíciles que incrementan as súas ventas. Por a parte da Asociación de Empresarios nada máis, simplemente agradecer que nestes 4 meses estamos recibindo unha acollida moi boa de todos os comercios de Santa Comba, dando moitas altas novas, e mencionar o alcalde que sempre está aí, neste caso a Concellería, a Cristina Facín, a Concelleira de Cultura e Deportes, igual, estamos nos sentindo moi acollidos, e nada, gracias por invitarnos, paso a palabra, neste caso creo que a Cristina. Queríamos comentar a presentación deste Nadal tan atípico, pero con moita ilusión e con moitas ganas. Desde a Concellería de Cultura e Deportes estamos intentando traballar desde fai uns meses, que isto non é cousa de uns días, lévase traballando, loitando por sacar adiante un Nadal especial e tan atípico nestas datas, que foron moi duras para todos. Intentamos seguir mantendo a maxia do que é o Nadal en sí, sobre todo en Santa Comba, onde foi unha comarca sempre pioneira no Nadal, nas cabalgatas. Este ano non vai poder haber cabalgata típica que hai todos os anos, pero sí vamos intentar chegar a todos os lugares e a todos os nenos e maiores para poder disfrutar desa ilusión
esas ganas e compartir eses momentos que son tan especiales nestas datas. Desde Cultura e Deportes decidimos traer algo innovador, algo con moita ilusión, con moitas ganas, que podamos disfrutar todos, maiores e pequenos. Contamos con unha pista de xeo que será posta este venres e podemos disfrutar a partir de sábado hasta o día 9 de enero, se non me equivoco. Donde se van a seguir todas as medidas COVID, donde vai haber unhas entradas e unhas salidas marcadas, cuns aforos controlados, cunhas citas previas que se van poder facer por internet, con máximo rigor e un máximo control no que é a prevención. Nos momentos que estamos a vivir pensamos que é moi importante, pero tampouco debemos de deixar de disfrutar e de pasar un Nadal alegre, porque non sabemos o que nos pode esperar a partir de hoxe. O que sí que pide moito sentidiño, que disfrutemos o máximo posible. Vamos a intentar chegar a todos os lugares e creo que vamos a conseguir. Estamos todos con moitas ganas de poder ver os sorrisos dos nenos, os sorrisos dos maiores, poder agasallalos, poder falar uns contos, sempre e cando cas máximas medidas de distancias, todo o que se poda ter para non chegar a un contaxio e poder disfrutalo. Despois tamén decidimos, como non podemos haber obradoiros nin cousas que solemos facer todos os anos, este ano vamos a contar con varios concursos nas redes sociales, donde van estar as fiestras adornadas. Anímovos a que participedes, as miradas do Nadal, esas miradas que agora te fixas máis desde que te la mascarilla. O único que vos pido é que disfrutemos e podamos pasar un Nadal atípico pero felices. Nada máis.